Bueno, pois é que agora imos falar, pasamos deste tema máis contemporáneo a un tema histórico, de actualidade, de presente, de punk, de mulleres. Este é un tema de Voces de Ultratumba que titúlase Asasino. Pois estas son mulleres, punkis, que se chaman así, Voces de Ultratumba. Asesino é o tema destas de Voces de Ultratumba. Estábame dicindo Sara, bueno, o vídeo non é que sexa unha cosa espectacular, é un vídeo líric, pero bueno, que ten moita gracia porque conta un pouco unha historia, non? É que a historia é moi chula de Voces de Ultratumba. Voces de Ultratumba formouse no ano 84-85 por Chus Taboada e Eva Izquierdo en Marisé Izquierdo, en Vigo, en pleno auxe da movida e tal e cual, despois máis ou menos do concerto aquel, do tema aquel de Bulpes na televisión. De Bulpes, aquela de me gusta ser unha zorra, que o cantaran nun programa de Carlos Tena, caja de resonancia, me parece que se chamaba, que ademais produciu o cese inmediato do programa e do director. E, bueno, elas bebían un pouco de todo iso, non? Sí, elas inspiraban, era un grupo composto todo por mulleres, un grupo punky composto todo por mulleres, e inspirábanse en Parálisis Permanente, na Curra, las que os Pegamoides e tal. E foi unha rapaza máis nova, unha muller moito máis nova, que é investigadora académica, que estaba facendo a súa tese doctoral sobre mulleres no punk en España, que investigando, contactou con elas, puxéronse, pois imos editar a maqueta aquela que quedara sen editar. Editou a maqueta, bueno, pois agora imos gravar outra e imos presentala. E acaban de presentar, bueno, van facer agora o concerto de presentación en varias cidades. En Galiza fan na Coruña, no Tío Vídeo, o día 21 de marzo, e presentar o disco este. E además con dúas Voces de Ultratumba engadidas. Claro, son as tres membros que fundaron inicialmente, máis a propia Marichu Alonso, que é a investigadora tamén se sumou, que apuntouse, e Nurix a guitarra. Pois as Voces de Ultratumba que acaba de decir Sara, que teñen ese concerto no Tío Vídeo na Coruña o 21 de marzo, non está mal para recibir a primavera, Este sábado, mellor xeito de comezar a primavera imposible.